É posible vivir como se estiveramos dentro dun glaciar? Podemos entender o paso do tempo a través del? Este é fundamentalmente un proxecto cooperativo que implica a máis do 80% do profesorado do Carlos Casares e con alcance para máis da metade do noso alumnado. A literatura para reflexionar e contrastar un mundo sempre en cambio. Scratch é unha ferramenta que permite traballar contidos de aritmética, de álxebra ou de xeometría. Gústame moito programar. Un proxecto deste tipo dame liberdade para crear. Creamos espacios de traballo e climas ideais para que o alumnado desenvolva toda a súa creatividade. O alumnado deseñou os fondos de pantalla que logo utilizarían nos seus videoxogos. Traballamos para xerar opinión sobre o cotián e para prepararnos para unha viaxe que en pouco tempo nos permitirá contactar con xente que vive realidades similares pero noutras partes do planeta. Integrar os contidos de tecnoloxía nun proxecto transversal permite desenvolver as formacións de aula dunha maneira eficiente. De repente pensamos que os profes tolearan, pero tolearon en grupo. Todos nos falaban de glaciares. Ata visitamos un glaciar. En Chamazoso. Pouco a pouco fomos entendendo. Foi como a pensar dende dentro do glaciar. No breakout, o que sonden os glaciares, o alumnado descubriu que existen microorganismos congelados no permafrost e as consecuencias que pode traer que se sean liberados. Traballamos unha canción que se chama Himno de la Vie, dun grupo de nenos rapaces que defenden a protección do planeta chamado Kids United. O conxunto de alumnado diverso elaborou unhas tarxetas chamadas flashcards onde recolleron a información relevante sobre os glaciares. Nun primeiro momento pensaron que lles estaba pedindo algo relacionado coa prehistoria. Ao empezar a investigar, enseguida caeron na conta de como influe o cambio climático no desxeo. Despois deste proxecto teño claro o meu futuro. Quero ser programador de videoxogos. Gustoume porque aprendí a programar e observei o impacto sobre os glaciares. Aprendimos que a acción dos humanos agrava as consecuencias do cambio climático. Eu, no meu caso, traballei en FPV, o ámbito comunicativo social, polo tanto, tuve a oportunidade de abordar o tema desde diferentes perspectivas, non? Desde o tema da xeografía, do clima. Ver in situ o lugar onde antes había un glaciar e poder poñer en práctica os coñecementos que nos vimos na clase. Vimos de sufrir unha vaga de incendios sen precedentes. Adquirimos un compromiso cos ecosistemas que nos dan a vida. Estamos co medio natural. Queremos implicarnos coas asociacións de voluntariado da zona. Ata agora traballamos para coñecer ben o noso medio. A partir de hoxe, traballaremos pola transformación social do noso entorno.